Ás veces, a mellor innovación consiste en mirar de novo os obxetos tradicionais. Por iso, hoxe queremos ensinarvos a paneira artesa capá de fariña, unha peza moi representativa da nosa colección. É un obxeto que parte da artesa tradicional, moi vinculada á cultura do pan, e que temos reinterpretado desde o diseño e o uso contemporáneo. A peza funciona como paneira, pero ten unha particularidade que nos gusta moito. A súa tapa convértese nunha bandeixa práctica con asas de coiro, e esa dobre función é unha das claves deste artigo. Interesábanos deseñar un obxeto capaz de transformarse, de ofrecer máis dun uso dentro dunha mesma peza. Xunto á paneira, o conxunto inclúe tamén unha pá que pode utilizarse para a fariña ou para servir distintos grans. É un pequeno xesto que reforza ese vínculo cos usos tradicionais e coa cultura material do pan. Como todas as nosas pezas, está elaborada artesanalmente en tableiro mariño de Bidueiro no noso taller, coidando a funcionalidade, as proporcións e os acabados. Reúne moitas cousas que nos interesan en Atalanta: tradición, utilidade, deseño e obxetos pensados para a vida cotiá. Tamén é unha peza que fala moito de como entendemos o deseño, non como algo decorativo, senón como unha forma de mellorar e repensar os obxetos de sempre. Neste caso, tomando como punto de partida a artesa e levándoa a un novo contexto. É unha peza moi ligada á mesa, a un símbolo galego como pan e aos rituais cotiáns que nos interesa seguir poñendo en valor. E por iso é un deses obxetos que representa moi ben o universo de Atalanta.